Ola a todos e a todas, e benvidos a unha nova entrega de Falemos de Pedras e Lugares. No programa de hoxe, realizaremos un percorrido polas terras de Ferrol e Betanzos, para coñecer de cerca algún dos xacementos máis emblemáticos destas terras. Deste xeito, imos ir ato Concello de Ferrol, parroquia de San Xurxo da Mariña, para visitar o Castro de Lobadiz. Este xacemento, localizado nunha pequena península da costa ferrolá, coñecida como a Punta do Castro, foi escasamente escavado. Mais, nestes traballos, obtivéronse cerámica, lousas e muíños de man, a parte de vestixos de vivendas castrexas con forma rectangular e esquinas arredondadas. No Castro de Lobadiz, a tradición e a realidade demestúranse nas lendas que se escoitan sobre él. Unha delas di que houve unha ponte que unía o castro ás Illas Gabeiras, moi próximas á costa, en as que se atoparon tamén restos de cerámica e unha vasilla. A proximidade do Castro de Lobadiz o Castro da Croa de Fontá, situado na parroquia de San Román de Doniños, lugar de Fontá, converte a zona nun lugar de visita obrigada pro viaxeiro. As terras de Betanzos destacan tamén polo seu rico e diverso patrimonio cultural, entre o que sobresaen abundantes gravados rupestres e significativos túmulos. Achegándovos ao concello de Vilar Maior, concretamente ás parroquias de Vila Mateo, Doroña, Torres e Grandal, poderedes observar unha ampla gama de petróglifos con formas xeométricas e antropomórficas, que converten o municipio vilarmaiorés nun claro referente da arte rupestre galega. Moitos destes gravados sitúanse en lugares tan evocadores como Monte da Calvela, o Monte do Castro, a Pena da Zoca, a Pena Branca, o Penedo do Boi ou a Chousa do Montañés. O nome Pena, que provén da base pinna latina, co significado de pedra, rocha, é un dos temas léxicos máis recorrentes na nosa toponimia. Ademais, se visitades o concello de Irixoa, poderedes completar a vosa visita, observando a diversidade de mámoas e restos castrexos que caracterizan esta zona. Así, débense resaltar os túmulos das parroquias de Ambroa, Mántaras e Berís. Nesta última, o de Penamoura, que xunto ao Castro do Casal de Mouro, en Ambroa, achéganos ás tradicionais lendas dos mouros e as mouras. Imos a chegarnos agora a algún destes incribles xacementos da man de Alberto López Fernández, secretario do Grupo de Arqueoloxía da Terra de Trasancos. Agardo que a reportaxe de hoxe sexa do vos agrado e espero vervos no seguinte programa de Falemos de Pedras e Lugares. Aburiño. Atopámonos no Castro de Lobadiz, na parroquia de San Xurxo da Mariña, e no concello de Ferrol. Estamos ante o Castro de Lobadiz, un castro costeiro que ten conserva perfectamente dúas das súas murallas defensivas. A vexetación existente pois non permite ver unha terceira muralla que foi destruída polas casetas de obras feitas polos pescadores alá polos anos 70. Parte do xacemento está cuberto por unha mesta vexetación e na parte interior hai un par de excavacións que se fixeron nos anos 70 incontroladamente. Lobadiz é un nome de orixe xermánica, procede do xenitivo dun nome de posesor, de maneira que o castro de Lobadiz está no lugar chamado Lobadiz e ese lugar recibe o seu nome dun nome de un individuo concreto que se chamaba en latín Leboricus, diríamos, e en romance Lobrigo, igual que Rodericus, Rodrigo. Os nomes xermánicos con frecuencia combinaban elementos onomásticos para formar nomes novos. O primeiro elemento é o Lob ou Leub, é o mesmo que o de Leovigildo, por exemplo. Está emparentado co alemán actual Lieb e co inglés actual Love, é amor. E outro elemento, Ricus, é o que nos recibimos, é unha palabra de orixe xermánica, como adxetivo rico.
rico, que significaba poderoso. Non é unha palabra que non se case co latín, senón que entrou máis tarde e ben, ten orixe xermánica. En orixe significaba poderoso, oxe, rico significa que ten diñeiro. De maneira que un individuo chamado Leboricus daría lugar a un topónimo, a partir da forma do xenitivo, un topónimo Lobariqui ou Leboriqui, que quer dicir de Lobariqui. En comparación con outros castros costeiros da provincia da Coruña, se comparáramos con Baroña, este castro ten unhas similitudes con el en canto ao sistema defensivo, pero, sin embargo, a superficie habitable é moito máis grande, prácticamente non ten rocha, ten unha superficie interior aproximadamente dunhos 8.000 metros cuadrados, co cal faría que houbera unha población moito máis importante que a que hai, por exemplo, no castro de Baroña, que é un castro similar a él e que ha tido unhas excavacións sistemáticamente. Vamos hacia o interior do castro, entón. Ahora estamos entrando dentro do castro de Lobadiz. Esta primeira muralla era unha muralla defensiva de parapeto, probablemente protexía a entrada principal do castro, e que foi destruída nos anos 70 pola construción das casetas pa os pescadores. E agora accedemos ao que a primeira muralla. Probablemente esta sexa a entrada original, hai moita cantidade de pedra solta. Aquí podemos ter o que o foso da entrada, cos dúas murallas. Ten unhas murallas de aproximadamente uns 11 metros de altura. A partir daqui sí que xa accederíamos ao propio xacemento en sí. Non hai vestixos ningúns porque non se fixo ningunha excavación sistemática en él, a excepción dunhas pequenas catas. Nos 8 concellos que comprenden a comarca de Ferrol, que son Narón, Neda, Mugardo, Sares, Fene, Valdoviño e San Sadurniño, temos aproximadamente, ahora mismo, preto de 80 xacementos castrexos. É unha zona moi rica e que non está nada ben prospetada. Se falamos de petrolifos, hasta finales dos anos 80, en toda a comarca de Ferrol, máis ben, en todo o norte da provincia de Coruña, non existía ningún petrolifo. Hoxe en día hai máis dun centear deles que están, sobre todo, concentrados nun área pequena dun concello de Villar Mayor. En canto ao megalitismo, é unha zona moi rica. Ferrol, sin ir máis longe, ten 70 túmulos. E o que é toda a comarca de Ferrol, desde aproximadamente o concello de Valdoviño hasta onde empezaría a comarca de Betanzos, podríamos estar hablando dunhos 400 ou 500 túmulos aproximadamente. Ahora nos atopamos na parroquia de Santa María de Mántaras, no concello de Irixoa, xa estamos na zona do Baixo Eume. É unha zona que ten unha densidade de mámoas moi elevada, concretamente en estes montes de San Antón. Hai 22 xacementos ahora mismo catalogados. Estos que temos aquí atrás son unos túmulos megalíticos, probablemente daten del 2500, 3500 a.C. ata que se podan excavar e se poda verificar exactamente o que hai. Nome de Mántaras, que é o nome dunha parroquia, é un topónimo moi interesante. O sufixo, ese átono, ara, é un sufixo xa que delata o topónimo como prelatino. Pero ese sufixo debeu ter certa vixencia durante tempo, porque ás veces tamén se aplicou a palabras xa procedentes do latín. É bastante común na toponimia galega o topónimo longara ou longra, derivado do adxetivo longo ou longa, a forma feminina. De maneira que Mántaras é unha palabra prelatina, probablemente céltica, porque está aí nese territorio de Nendos. No celta da Galia, de Francia, existía unha palabra coa mesma raíz, esa mant, que designaba os camiños, porque hai unha raíz indoeuropea que significa pisar ou apisoar, igual que en latín usan un derivado de calqueu, de calza, para denominar as calzadas, porque apisoaban a terra para formar os camiños. Hai xente que cree que existe unha familia léxica céltica para referirse a topónimos viarios, para referirse a realidades viarias, se dirá camiños, con esa raíz mant. Agora, hai que deixalo en suspenso, é unha hipótese non confirmada, como sucede con moita toponimia de orixe prelatina. As mámoas, como sabedes, son os enterramentos que poden ser colectivos ou individuais, entón o que se fai é facer unha cámara dolménica que despois se lle fai unha cubrición de pedra e terras que forman unha coraza
se orientan a cámara normalmente hacia oeste, de manera que hai unha tradición que di que cando se empeza a facer o rito funerario ao final do día, o sol se esconde por detrás da mámoa e ao día seguinte volver a salir o sol polo este, a parte contraria donde estaría orientada a mámoa, pois é un renacer do novo día e posiblemente quera significar que a alma do difunto volve a salir por aí. Ahora estamos no concello de Vilar Mayor, na parroquia de Torres, e estamos vendo o arte rupestre en unha zona na que hai unha concentración de 84 pedras con gravados. Estamos ahora mismo diante da pedra que se denomina Calvela 4. Hai unha figura probablemente antropomorfa. A particularidade que ten, a parte de arriba, forma un círculo concéntrico, pero a parte de abaixo, que saenlle estas partes de aquí, son simétricas perfectamente e están vaciadas polo interior, algo que non é moi normal. Chamaranlle Calvela o petroglifo, pero non é o nome do petroglifo, é o nome da área onde se atopa. Calvela, en diminutivo de calva, é unha palabra de orixe latina. Calva, calvar e derivados fan referencia á ausencia de vegetación arbórea. Calvelo, unha calva no bosque, é unha zona deforestada. De maneira que é un topónimo relativamente recente, moi posterior á época en que se realizaron os petróglifos dese lugar. Este é o gravado denominado Chousa do Montañés 3. É unha pedra que está prácticamente toda a parte leste da pedra, está totalmente gravada. Hai varias combinacións de círculos concéntricos de 3 e de 4 aros. A particularidade que ten é que toda a pedra en sí ten unha serie de rayas e unhas nervaduras que se van unindo todos os círculos concéntricos con todo o resto da combinación e cubren un espacio moi importante en el que non hai 5 cm² nos que non haya nada gravado.